A poetisa Anxos Castro visitou o CEIP de Palmeira. A boirense afondou cos alumnos na poesía e no proceso creativo no que se amosa o sentir dos escritores. Esta mañá, o alumnado do CEIP plurilingüe de Palmeira contou cunha visita especial. O equipo da biblioteca do centro organizou un encontro coa poetisa Anxos Castro. Foi unha pequena charla na que o boirense falou cos estudantes de poesía e abriu unha rolda de preguntas sobre o proceso creativo e como plasmar os sentimentos. Ver que lles parecía a poesía, si lles gusta, si non lles gusta, como poden facer para que me fixeran preguntas ou como me encontro eu e todo así, non? Que foi o que tratamos e o que foi así toda a temática esta foi de preguntas sobre os poemas que eu tiña, o que máis lle gustaron, os que menos lle puderon gustar e bueno, entonces é crear precisamente esa, como che diría, esa afición por entender un pouco máis o poeta ou a poesía en sí, porque é un género que, sinceramente, pois non atrae moito, non sei se é porque a xente non a entende. Que afirma que para ela a poesía ten grandeza e cada persoa que escriba pode adaptala á súa forma de expresarse. E según as circunstancias pois de cada un. E bueno, que para min foi toda unha honra, esta preparación que me fixaron foi estupenda, super gratificante. Eu penso que eles aprenderon, eu aprendo moito cos nenos dannos moitísimas sorpresas, así foi tamén no de Cabo, que xa estuve no de Cabo. E bueno, entón, pois, me están convidando así, pois, para facer así estes pequenos eventos e falar un pouquiño de todo, da temática, entón, nada que... A poetisa de Boiro destacou que cada vez a poesía en galego ten máis seguidores e máis presenza. Cada vez está gustando máis porque este tipo de poetas, chamémoslle así, que somos da terra, que somos da fala normal, que a nosa fala sinxela, e non nos sometemos a ningunha métrica, que somos de poesía libre, sabes, verso libre, ou sea, non tes que ter en conta a métrica, porque eso diríamos que che encasilla un pouco e non te podes expandir, non? Entón, o que facemos, pois, penso que é que está proliferando bastante máis que a poesía en sí que a tradicional, porque a tradicional, vamos a ver, hai que ser moi ben entendidos e comprendela. Eu, por exemplo, non estou tanto á altura deses cerebros. Quen afondou na sinxeleza dos seus versos para poder chegar a máis persoas. E tamén destacou a importancia do mes de maio para seguir dando visibilidade e impulso á poesía e á literatura galegas. Para min o Día das Letras Galegas é o día máis importante de Galiza, non? E a verdad que sí, que, a ver, todo o que sea a nosa cultura, as nosas letras, a nosa... que as letras galegas son as letras galegas. É a nosa festa grande, seguida tamén co 25 de xullo, evidentemente. Pero claro que hai que visibilizar e darlle máis, poñer en valor e darlle a cada un o posto grande no que teñen que ocupar neste caso. Os alumnos do CEIP de Palmeira amosáronse moi participativos na charla de Castro, facendo numerosas preguntas para saciar a súa curiosidade sobre a poesía ou os sentimentos da escritora.